Un día preguntoume a miña nena: «Papá, tú que eres?» A miña nena vai para 10 anos, é bonita, donairosa e intelixente. Naceu na América do Sur, entende o galego pero fala en castelán. A miña nena é inocente. Pensa que son certas todas as mentiras boas e malas que as máis lles contan aos nenos. Cree na cigoña, nos reis magos, nas fadas, nas bruxas, nos príncipes e nos pecados. Vai a un colexio de monxas. As súas compañeiras de escola son fillas de pais moi importantes. A miña nena non quere ser menos, e fai ben. «Papá, tú que eres?» Refuguei a resposta como se non ouvira e de primeiras estiven por lle contestar: «Eu non son nada». Pero calei. Logo a miña nena quixo que a levara ao cine, e leveina. A miña nena tolea polo cine. De volta para casa a cativa teimou na pregunta: «Papá, por que non me dices lo que eres?» «Que manía che entrou? ¿Para qué quieres saberlo? Porque mis amigas siempre me preguntan: ¿y tú, papá, qué es? Y yo no sé qué contestarles. Tienes que decírmelo». «Bueno, xa cho direi». «Mira que me lo digas». «Sí». «Me lo dices ahora?» «Non». «Por qué?» «Porque vou pensando noutra cousa». E non era verdade. Ia pensando e pensei despois moitas veces na mesma pregunta da miña nena: que son eu? Que podo ser eu? No desfiar da vida fíxenme unha madeixa de 100 tarefas, unha mazaroca enguedellada con fíos de varios oficios, desde muiñeiro e empregado de comercio, desde comisionista e industrial, desde non ter que facer a periodista, desde corrector de probas a director cinematográfico, desde propagandista comercial a cofundador de centros galegos, e fun outras cousas que non digo. Fun, pero xa non son. Que son entonces? Son por ventura un ex isto, ex aquelo? Son unha árbore seca da que voaron todos os paxaros que fun? Son un montón de experiencias mortas? Unha organización de vitalidades finadas? Unha nada orgánica de cousas idas? «Papá, las niñas volvieron a preguntarme hoy que eras tú y yo les dije que eras escritor. ¿Hice bien? Sí». «Como siempre estás escribiendo?» «Claro». Non mentiu a miña nena. Cando voltaba do colexio a miúdo me atopaba a cabo da máquina dalle que dalle. Nunca soubo que escribía, porque xa máis o dixen con claridade. «Que estás escribiendo, papá?» «Unha cousa». Esta cousa podía ser unha carta, un proxecto, unha nota, un escribir por escribir, pero unha cousa para a miña nena tamén podía ser un conto, unha novela. Digo, pois, que a miña nena non mentiu. Mais, en todo caso, para que a inocente mentira das súas respostas amigas poida ser unha verdade axeitada, boteime a facer un libro. Un libro calquera, que máis daba. O importante era que a miña nena tivera razón, sequera fose unha razón discutible, de forma, inda que non de fondo. E este é o libro.